Cando recibín a chamada do Consello para facer a banda deseñada de Elisa e Marcela, quedei a cadros totalmente. Eu non teño costume de guionizar, nin tampouco de traballar sobre historias reais, en xeral. Eu normalmente debuxo ficción. Gústame evitarme a dificultade que supón ser fiel a feitos ou a entornos, aínda que, por suposto, sexa interesante de tratar. Pero, bueno, surxiu este proxecto e semellaba un reto interesante mais complexo. Por todo isto, o guión levoume bastante máis tempo do que pensaba. Puiden apoiarme, iso sí, en varias persoas que me axudaron a buscar outras posibilidades e completar os meus puntos cegos. Facer banda deseñada adoita ser unha tarefa moi solitaria, pero neste caso sentirme moi acompañada por toda esta xente. A pesar das dúbidas, o remate tomei confianza no que escribira e pedín expandir 4 páxinas máis o que inicialmente estaba previsto para poder narralo o mellor posible. Para diseñar as personaxes tiña únicamente 2 fotos de Mario e de Marcela. Había unha terceira de Mario, pero estaba a contraluz e a que lle fixeron na prisión do Porto. Curiosamente, claro, non había ningunha foto de Elisa, mais penso que construíla a partires de Mario ten un encanto particular. Pero, bueno, por riba de todo, non quería pasalas por un filtro de beleza artificial. Eu buscaba que fosen 2 mulleres naturais da Galicia desta época. Despois dunha extensa fase de guión, facer o debuxo e a cor, que son as 2 cousas que teño máis rodadas, se cadra, tivo que ser moito máis a presa. Pero, bueno, por isto traballei nun formato algo máis pequeno e con lápis, aparte de que tamén penso que a textura do lápis axudaba un pouco a acompañar o ton da historia. O saber sobre ela só a partires de noticias en xornais e de documentos oficiais, había moitos ocos que cubrir con ficción nesta historia. E tamén tiven que reaxustar algúns datos que sí coñecía para facer fluir un pouco mellor esta narrativa, non? Bueno, claro, neste aspecto eu sentía moita presión porque esta parella son case un símbolo para moita xente e quería facerlle xustiza. Entón, para quitarme un pouco este medo, axudoume moito poder ver o increíble traballo que fixeron a compañía de teatro A Panadaría na súa obra Elisa e Marcela. Para ser quen de focalizar esta BD máis ben como a miña visión persoal, non? Aínda que sexa un traballo divulgativo. Estas son a Elisa e a Marcela que eu coñecín durante estes meses de traballo e agardo que vos guste a súa historia.